O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, reclamou en Bruselas máis peso das rexións na xestión dos fondos europeos e máis recursos para o sector primario no futuro marco financiero da Unión Europea. Alfonso Rueda participou nunha reunión en Bruselas entre a delegación española do Comité Europeo das Rexións, eurodiputados e o embaixador representante permanente de España ante a Unión Europea, un encontro no que defendeu unha maior cogobernanza das rexións na planificación e xestión dos fondos europeos. Tratábase de, por primeira vez, manter unha reunión entre os representantes españois, tanto das comunidades autónomas como das entidades locais no Comité das Rexións e os eurodiputados e eurodiputadas dos dous principais partidos aquí no Parlamento Europeo para poñer en común as intencións e o noso plantexamento diante da negociación que se está producindo agora mesmo do novo marco financeiro plurianual. Rueda reivindicou a chamada Declaración Galicia, aprobada en outubro en Santiago de Compostela, e que marca a posición das comunidades autónomas e das entidades locais de España fronte á proposta do novo marco financiero plurianual 2028-2034. No Parlamento Europeo estes dos grupos nos están dando un apoio claro que lles queríamos agradecer e comentarlle como vemos a situación nestes momentos. A influencia do Parlamento é moi grande a hora de ter capacidade de que avance ou non avance esta negociación no seno da Unión Europea e, polo tanto, agora mesmo está mantendo as mesmas posturas que mantemos no Comité das Rexións e queremos agradecer. Estivo tamén presente o embaixador de España ante a Unión Europea na REPER, o que manifestou ali é que a postura do Goberno de España, do Goberno Central, coincide coa dos representantes, coa nosa postura no Comité das Rexións e coa postura tamén dos nosos eurodiputados. O presidente alertou da necesidade de garantir que non se recorten os fondos que se xestionan de maneira compartida entre a Unión Europea, o Estado e as rexións, e pediu claridade na distribución dos orzamentos. Rueda tamén considerou insuficientes os montantes propostos para a PAC e a Política Pesqueira Común. Criticou a nova estrutura da PAC que non garante os dous piares de financiamento tradicionais, axudas directas e desenvolvemento rural. Queda un longo camiño por diante, pero eu espero que se manteña esta unidade e que ao final cousas fundamentais que defendemos teñan éxito. A primeira é que a política de cohesión ten que seguir sendo fundamental. As comunidades autónomas que somos as que executamos unha parte moi importante dos fondos europeos e ademais as executamos con moita eficacia. Estamos vendo agora, por exemplo, cos fondos MRR, os fondos Next Generation, que foi unha execución centralizada con moitísimos fallos e moitísimas ineficacias. Isto é o que se pretende agora neste novo marco financiero, por lo tanto, lanzamos esa mensaxe de que non se cambie o modelo que estaba funcionando. Pola tarde, o presidente galego participou no pleno do Comité Europeo das Rexións, no que puxo foco en dous asuntos clave, a intelixencia artificial e as enerxías limpas. Galicia busca facer valer a súa voz en Europa nun momento clave, reclamando máis peso na toma de decisións e defendendo sectores que sustentan a economía e o futuro do país.